A subdelegada do Goberno en Pontevedra, Maica Larriba, visitou a semana pasada a Vilagarcía para asistir á Xunta de Goberno local para a Festa da Auga. Este venres, tan só unha semana despois, volveu a vila para visitar a comisaría de Vilagarcía, onde foi recibida polo inspector xefe Juan José Rodríguez. Na comisaría de Vilagarcía, co alcalde, cos responsables da comisaría de Vilagarcía, o concelleiro responsable de Interior deste concello, a xefa da Policía Local, para coñecer de primeira man, por parte dos responsables desta comisaría, da situación real da seguridade en Vilagarcía, para recoller os datos, valorarlos e facer informes que serán remitidos ás instancias superiores. Tratáronse diferentes temas nesa reunión a porta cerrada na que tamén participaron o alcalde e o edil de Interior da vila, ademais de representantes de todas as forzas de seguridade presentes no municipio. Larriba sinalou aos medios de comunicación que Vilagarcía é unha cidade segura. E que a pesar de algunhas noticias aparecidas en días pasados, podo asegurarlles, o igual que fixo o alcalde Alberto Varela, que Vilagarcía segue a ser unha cidade moi segura. Ademais, a subdelegada do Goberno recoñeceu que a plantilla da comisaría de Vilagarcía está por debaixo do ratio recomendado e comprometeuse a conseguir un aumento da plantilla paulatino, iso sí, durante os vindeiros anos.